estará na Casa de María ata pasado mañán. Estou forte repartindo billete, Vai me deixar a min mal ao final, isi. Ai, de tacaña, vai che deixar de tacaña. Nos seguimos con José Manuel Abrodos, sarxento dos bombeiros de Betanzos, con quen imos ver como previr un incendio agora que chega o frío e aumenta o risco, claro, o risco cos calefactores, o risco coas mantas eléctricas, cos deshumidificadores... Que prevencións debemos ter? Bueno, pois se en caso de facer lume, apagalo antes de ir para a cama, en caso de deshumidificadores non tapalos para evitar generar ese tipo de combustión. O sea, nada de poñer roupa en riba dos radiadores. Nada, nin de radiadores, nin de estufas, nin de nada. Nin que sea para secar a roupa, porque queda medio húmida, que isto faise moito. Dos calcetíns, ahora non seca ben, e dis, bueno, isto poño aquí nada, uns minutiños por riba do radiador. Error. Pero por que provoca un incendio un deshumidificador? Donde pode estar o erro? Porque en teoría están preparados para funcionar. Sí, porque pode ser por que esté mal enganchado ao sistema que vimos antes das regletas. Vale, porque sobrecarguemos. Porque sobrecarguemos, pode algún mal funcionamiento, etc. Pero o risco témolo aí sempre. E, perdón, cando dis apagar o lume antes de ir dormir, evidentemente falamos dunha cheminea, dunha lareira, como debemos facelo? Debemos, cando vayamos para a cama, ten que estar completamente apagado, porque senón unha mala combustión que nos vai provocar é generar un gas que lle chaman CO, e inhalar iso... Pero mellor calcular e deixar que se consuma e non botarlle auga ou calquer outro tipo de... Bueno, nós temos que ir para onde nos vayamos e para a cama ou deixar a casa completamente apagado ese lume. Incluídas as candeas, verdad? Igual as candeas, as velas aromáticas e todo este tipo de cousas, temos que ter a seguridade de que nos queda apagado. E falando de apagar, as mantas eléctricas, que moitas veces imos da cheminea para a cama, pero dicimos, bueno, para que non haxa moito cambio de temperatura, vou enchufar un chisquiño a manta. É moi doado quedarse dormido, non? Entras en calorciño e dis, ai, deixome levar. Erro tamén, porque moitos incendios temos falado aquí que se teñen provocado por algo tan... parece que pouco perigoso como unha manta eléctrica. Parece que son inofensivas, pero poden ser moi peligrosas. Imagine que non tomamos precaucións e hai fume na casa. Que debemos facer? Bueno, pois debemos intentar ou ben escapar ou ben meternos nunha zona segura. É dicir, non sempre que falamos de incendios non hai por que evacuar. A veces é máis seguro confinarse nunha zona segura. Nunha habitación. Vale? É que temos que estar que este o máximo alonxada posible do foco do incendio e intentar, se temos unha fiestra cerca, poder estar cerca dela para poder pedir axuda e que nos vexan. Para ir á habitación hai que ir agachados, non? O máis agachado posible, porque o fume e os gases están nas partes altas. Falamos de meternos, confinarnos nunha habitación que nos pareza segura, moitas veces isto vese nas pelis, así que non sei se é verdade ou non, o que fan é, de algún xeito, tapar por baixo das portas. Mira, temos aí, por exemplo, unha porta. Podemos acceder un momento. Vou plantar lume aquí e vamos a hacer o que... que está recén estreado. Claro, poñer toallas húmidas, non? Mira, temos aí panos e toallas. Como faríamos se nos metemos pois dentro dunha habitación para, vírate por aí para que te vexan na casa, para asegurarnos de que o fume non se filtra, porque isto non está totalmente estanco, claro. Vale, pois mira, o fume e os gases vanse ir almacenando polo teito, vale, a medida que vai aumentando, vai ir baixando, vai ir baixando, vai ir baixando, e vai chegar un momento que na habitación non colle todo ese fume que hai, daquela vai buscar unha salida, que é a salida onde hai rendixas. Vale, para iso temos aquí unhas mantas, vale, que si podemos... Pero tenemos que mirar que non quede ninguén fora, non? Bueno, eso sempre, ninguén dentro. E os veciños tamén. E os veciños, porque o que temos que, cando evacuemos, temos que saber a xente que temos dentro. Vale. Queres confinarte aquí? Se xa unha vez confinados é posible avisar da localización para que o saiban tamén. Claro. Se é posible. Nós seguimos aí unhas reglas que digamos, o que falábamos sempre, un PAS, un protexer, avisar, socorrer, que temos que seguir nese orden. Protexernos primeiro, avisar se é posible. Sempre é posible avisar, ou debemos que... Sempre todos andamos cun teléfono móvil no peto, é sempre moi fácil chamar. Mira, mentre estades aí de leira estamos afogando. Tes aí a toalla, pero non procedemos, claro. Como facemos? Vale, porque estamos aquí... Humedece ben aí. Pero xenerosamente, enchoupa ben, sí. E ahora retorce un pouquiño. Vale, quitamos o exceso, digamos, non? E aí está, mira que ben. Ui, pesa, Pesa, claro. Vale. Eso que nos vai facer é unha barreira, vale? Como a colocaríamos? Na parte de abaixo, entendo? Na parte de abaixo. E tamén debemos tapar o nariz e a boca con algo húmido? Vale, con un pano tamén. Pero, bueno, canto máis agachado estemos, vale? Sí, eso é. Vale, ahora abreusenos aquí a porta, vale?
Con iso gañamos tempo, Con claro. eso gañamos tempo, efectivamente. Terían as Va. familias que prever un protocolo de actuación neste tipo de casos? O que teríamos que facer é ter unha vivenda máis segura, vale? Podemos facelo de moitas maneiras, ven colocando extintores, ven colocando detectores e cun manexo dos electrodomésticos eficiente. Claro. Detectores como os que temos os por aquí, detectores non? son relativamente baratos, Sí, non? E ademais teñen unha vida longa. Sí, según o detector que estemos usando, pues podemos ter 8 10 anos de vida útil, comparado cun coste bastante pequeno que ten, pues podenos salvar de moitas... Moi interesante, que estaba na publicidade falando con José Manuel. Por exemplo, avísanos se hai fume, onde deberíamos poñer? Ben, os de fume nas partes altas, vale? Porque o fume o primeiro que fai Claro. é ir para arriba. Partes altas Vale. como os mobles da cociña ou os teitos. Ah, claro, directamente así, ¿no? Efectivamente. Vale, vale. Ese que te astina man creo que é de gas. Vale, e este como sería? Onde Vale, iría ben este ubicado? normalmente serían para habitacións, vale? De donde se enche de monóxido, vale? E temos que colocar máis ou menos á altura da cabeza donde dormimos, na cama. Perigosísimo iso, non? É o que lle chaman a morte 12, que A vas morte 12, quedando sí. pouco a pouco dormido porque e o noso corpo inhala sen retorno. ese gas, vainos baixando o nivel de oxígeno que temos que respirar, empeza a baixar, É a baixar. inodoro ese gas? En color inodoro e insípido, é dicir, non ule, non se ve, non ten Unha sabor. trampa mortal. É unha trampa E que mortal. facemos se ulimos a gas cando entramos na cociña? Bueno, pois o que non podemos facer é encender unha chispa, vale? Porque se encendemos unha chispa podemos provocar unha Se explosión. non acender os electrodomésticos, nin acender a luz, Nin nin nada. O que temos que facer, se nos cheira a gas, para iso os gases que temos nas vivendas lle botan un odorizante. O butano, por exemplo, O claro. butano, o gas ciudad. E o que temos que facer é ventilar, que xa o fixemos ao principio. Ventilar para que baixe o nivel de gas e recuperemos o nivel de oxígeno que hai. José Manuel, moitísimas grazas por axudarnos a previr, por axudar a moita xente e, sobre todo, moitísimas grazas por todo o traballo que facedes os bombeiros en todo Galicia, que é espectacular. Sí, señor. Moitas grazas. Facemos unha pequena pausa. A volta, Manel Loureiro vai nos falar